Que tal, como están? Benvidos. Toca hoxe no noso espazo de deportes falar de motor, porque esta fin de semana celebrouse o Rally de Galicia histórico, un rally que saiu da Praza do Obradoiro por primeira vez. Temos aquí a un dos gañadores, o copiloto, gañou xunto con Jesús Ferreiro e ademais é membro da organización, Javier Anido. Javier, benvido, que tal? Hola, moi ben. Javier, que, como decimos, foches de copiloto con Jesús Ferreiro e iso serviuche para ser campeón de España na categoría de velocidade, non? Así Concretamente. Así Así que, noraboa, antes de nada, Gracias. e contanos como foi a experiencia. Bueno, a experiencia de copiloto é unha experiencia que xa levo moitos anos seguindo de copiloto con Jesús Ferreiro. Nunca fun no rally que eu organizo, por eso, por labores organizativas. Nunca puiden ir porque prefería estar na organización para controlar todo o evento en sí. Pero este ano, nada, decidimos que tiña que salir porque era unha oportunidade que tiña das dúas que nos quedan para ser campións de España. Entón, para non xogarnos todos o campeonato de copilotos na última prova no Costa Brava, pois nada, decidimos que ao final a parte de organizar pois tiña que salir. E así foi, metíme no coche con Ferreiro, pendiente de 50.000 cousas aparte de copilotar, pero ao final saliu todo ben. Porque ti normalmente eres copiloto con el, noutras probas fora desta, da casa. Efectivamente, facemos o campeonato de España de vehículos históricos de velocidades e son o copiloto oficial, digamos, de Jesús Ferreiro. O sea, que normalmente para este rally que ti mesmo organizas, facías de coller outro copiloto, non? Efectivamente. Cambiar. Temos un rapaz que nos axuda nas asistencias, que é unha especie de colaborador mecánico que se vincula tamén moito con nós, entonces, por especie de gratitud, Ferreiro sempre prefire que, cando non vou eu, que vaya él neste rally da casa. Esta é a cuarta edición deste rally, repite sempre Jesús Ferreiro de gañador, non? Pois sí. Dáselle ben. As 4 edicións que fixemos, nas 4 venceu Ferreiro, sí. Xa o tedes xa nos pronósticos, entón? Sí, bueno, a verdade que Ferreiro é un dos sempre favoritos en todas as probas que compite. Bueno, no rally da casa, pois, ainda un poquinho máis. Ainda que, bueno, ainda un hándicap, el tamén é organizador, xunto comigo, mas un grupo de personas moi reducido, e sí que é un hándicap, pois, organizar e correr na mesma casa. Porque, vamos, nos, ao contrario que moita xente pensa, o percorrido, Ferreiro e eu, pois, apenas se recoñecimos antes da prova, porque estábamos a 50.000 historias máis pendientes en temas organizativos que en temas de competición. Ti eres o presidente de Melide Motorsport, desa escudería que é a que organiza este rally. Como xurde a organización? Son 4 edicións desta modalidade de rallies que logo tamén nos explicarás un pouquiño en que se diferencia, que vos fostes facendo un oco, non, nas probas en toda España. Como vos xurde a idea? Pois mira, a idea xurdiu, a verdade que somos, como dicía antes, un grupo moi reducido, pero con moita ilusión. En 3 meses decidimos organizar unha prova preinspección para o Campeonato de España. Pois nada, Ferreiro, outro amigo noso que é Pablo Balbo e eu, pois 3 meses antes decidimos, veña, vamos a montarnos nesto, vamos a dar a coñecer o que son os rallies no noso pobo, en Galicia, porque non había ninguna prova do campeonato, e dicimos, pois veña, adiante. Foron 3 meses totalmente unha locura, poñerse día en temas organizativos foi tremendo. Cadrou xusto comigo que tive un accidente nun rally, que estive ingresado nun hospital, e ainda así ingresado tiña o portátil comigo para seguir facendo labores de organización. E, bueno, foi todo un pouco estrés, había que quitarlo adiante, fixémolo, nos saliu medianamente bastante ben, e a partir de aí, pois, xa collemos un pouco de carreira. O ano seguinte, pois, a base desa prova que fixemos, a Federación Española se nos inclui no Campeonato de España, e, bueno, a día de hoxe, pois, a pesar de ter máis 4 edicións, pois, somos a prova que máis participantes temos no Campeonato de España. Penso que é unha das mellores, ainda que esta marca diga eu, penso que unha das mellores, porque eu participo no resto. Creo que nos axuda bastante o tema de competir en outras probas para saber realmente o que nos gusta como pilotos e o que demandan os participantes, os organizadores. Entón, nos consultamos todo un pouco para que seña moi cómodo para o participante e escoitar un pouco todas as queixas, digamos, ou as preferencias que teñen os pilotos para organizar o rally. E creo que eso tamén se fai notar. E tamén pola zona que ten Ferreiro por España, polo cariño que lle ten o resto de participantes tamén. Nesta última edición desta fin de semana, que, como dicíamos, que se celebrou con saída de aquí de Santiago,
80 participantes, máis ou menos, foron. 82 foron, 82. Dis que a mellor participación de toda España. Non sei que rally era antes deste tipo máis o que ia á cabeza. Sobre a cabeza é o Rally de España. O Rally de España que se fai en Avilés, que é unha proba puntual para un campeonato de Europa. Non simplemente somos puntuales para o campeonato de España. Este, ainda sendo o campeonato de Europa, pois foi así un pouco o que digamos, nos fixo sombra. Onde que é verdad que hai que recoñecer que o Rally de España ten unha organización excelente, quizás para mí seña a prova número 1 en labores organizativas. Este ano, por exemplo, estivo Carlos Sainz e Luis Moya competindo. Nos quedamos segundo detrás deles, eso, vamos, é meritorio 100%. O sea, caras coñecidas neste tipo de rallies. Porque quen sodes os pilotos que estades no rallies? Bueno, imos comezar porque nos digas que é un rally histórico, porque son coches que non son tan modernos como os coches normais, igual máis protagonismo tedes os pilotos, non tanto a máquina, podemos decir, non? Sí, bueno, os rallies históricos son vehículos que foron homologados antes do ano 81. Inda que se pensa que poden ser coches vellos, realmente son moi competitivos. Nos, por exemplo, cando estrenamos o coche que corremos, que é o Porsche 911, que é do 75, estrenámoslo nunha proba fai, creo que 3 ou 4 anos en 3 anos, nun rally en Portugal, nun rally regional, e gañamos ali a todos os pilotos con coches moito máis modernos, como Mitsubishi, ou Clio, ou demais. O sea, as prestacións son de altísimo nivel. A diferencia dos coches de agora, bueno, pois, para min son dúas basicamente. Unha é o coche en sí, a silueta dun coche histórico que non se ve tan frecuentemente como o resto de coches, e outro pois é a mecánica, que é moito máis directa, moito máis sin con ningún tipo de control, moito máis brusca, digamos, onde se exixe moito máis o piloto que as máquinas de competición que hai agora, que son con máis diferenciales, máis electrónicos e máis progresivos. Que agora case a veces importa máis o coche que teñas que o piloto que sexas, moitas veces, non? Sempre importa o coche, un coche bon. Estes coches, non sei se son, digamos, réplicas dun coche que podería ser antigo, ou se é realmente un coche antigo. Facedes que sexa un modelo deses? Xeralmente son, digamos, réplicas. O sea, na maioría dos casos, o que collen os pilotos é un coche antigo, do 81 para atrás, e restauran, digamos, entre comillas, e fan a preparación moderna para eses vehículos. Logo hai outro tipo de coches que si se montan desde cero. En Inglaterra, por exemplo, vendese kits para facer carrocerías desde cero de coches míticos como foi o Lancia Stratos ou o Lancia 137, coches que foron na súa época, bueno, campeóns do mundo. Desde aí sí que se pode facer un coche empezando de cero, pero xeralmente collemos un coche xa feito, restaurase, métese a mecánica e faise todo completamente novo e faise un coche super competitivo. E ten afección este tipo de rallies? Eu penso que sí, además ten unha afición moi bonita, porque ao ser históricos, digamos que atrai un pouco máis a xente que, bueno, pues que no seu día pues viron esos coches e queren volver a velos, que teñen un sonido especial, teñen un comportamento tamén especial, son coches casi todos de tracción traseira, son coches moi divertidos e moi espectaculares para o público. Eso o público pues, tamén o agradece, ver ese tipo de vehículos que teñen na cabeza de veros en vídeos, como eu, por exemplo, de veros en vídeos na miña época, e agora pues, poder velos ou poder competir neles pues, ben aliciente. Quedaste satisfeito desta edición, tanto, bueno, participación xa dixemos, da mellor, e éxito de público tamén? Sí, este ano quizás fora o ano que máis xente tivemos nos nosos tramos, e penso que pouco a pouco vai se consolidando, creo que xa está bastante consolidado, pero bueno, creo que vai tendo un certo auxe, e sobre todo aquí en Galicia é unha proba moi diferente, e creas que non, pois sempre o público, pois, o que é unha alternativa ao mundo de competición, como facemos nós, pois sempre lle apetece ver. Preguntabache antes por quen sodes os pilotos deste tipo de rallies. Sodes pilotos amateurs ou como vos definides? Aficionados ao motor? Eu amateur 100%, vamos, aficionado. Aficionado, no noso caso, somos aficionados. Aficionados ao motor, e a xente que compite neste campeonato son todos aficionados. E ainda que hai xente moi coñecida, como o irmão de Carlos Sainz, Toño Sainz, ou Santi Cañizares, o esporteiro de fútbol, pois realmente a xente, pois eso, que ten unha ilusión e un recordo do seu coche de carreira no seu momento, que agora poden preparalo e competir con el,
pero bueno, ningún caso a nivel profesional para nada, simplemente pois a materia. Eso influye tamén moito no bo ambiente que hai entre nós. Non hai ningún, ainda que hai rivalidade, nós somos un equipo a batir, pois sempre temos moito, recibimos cantidad de mostras de afecto e de cariño dos demais participantes, nós tamén, o sea, non, eso do tipo de rivalidade e de mal rollo, entre comillas, neste non hai. Aquí non hai historias de marcas, de patrocinadores, destas cousas que se moven alrededor das probas automobilísticas, non? Nada, lamentablemente, e digo lamentablemente, porque igual casi prefiro que un pouco máis de rivalidade se meteran as marcas e nos patrocinasen ou houbera casas patrocinadoras que loitasen por uns máis apoio económico, non? Efectivamente, porque vamos, casi todos pois facemos o mismo, rascamos de patrocinadores onde podemos e o resto vai con cargo ao bolsillo. Bueno, por iso de logo é o encanto que ten o mellor este rally, como dis que é un pouco máis, como máis familiar, digamos, esta competición. Non se moven tantos intereses fora do que o deporte en sí. Non, intereses aquí os únicos que hai son competitivos e de pasalo ben. Incluso hai participantes que simplemente veñen simplemente por, entre comillas, expoñer o seu coche, porque é un coche moi mítico, moi característico. Este ano tivemos un coche valorado en 350.000 euros, que foi un coche oficial no seu día, do equipo Peugeot. Este participante, bueno, pues veu ca ilusión, xa non lle deu tempo nin a coñecer os tramos, ou simplemente colleu o coche andiou como bonamente puido. Pero, bueno, foi, digamos, unha máxima atracción en tema fotográfico. Decían ali que era a noiva do rally, porque todos lle quitaban fotos. Era o reclamo que había no rally. Non sei se unha persoa calqueira, por exemplo, alguén que nos este escoitando, que lle guste pilotar, máis ou menos teña un control, porque tampouco pode ir, eu non podería ir xa directamente, non sei se pode participar unha persoa que lle guste, que teña un coche que se poida adaptar a este tipo de rallies, ou tes que ter algunha condición especial ou estar federado en algún sitio? Non, vamos, federado únicamente pola Federación Española, que é unha proba de Campeonato de España, pero non hai ninguna condición especial. O sea, calquera persona que lle guste o tema de motor e teña ganas de participar en un coche deste estilo, pois desde logo que desde xente nova hasta xente maior, como temos no campeonato, pois pode participar tranquilamente. E copilotos e mulleres tamén. No noso rally creo que tivemos 7 mulleres competindo, e 2 delas de Bélxica. O sea que... internacional, entón. Sí, sempre damos un aire internacional, sempre este ano, bueno, viñeron 2 pilotos de Bélxica, outros anos viñeron pilotos de Portugal, xente que se viñeron desde as primeiras edicións, gustou o noso rally, e non lles importa vir a pesar de estar en Bélxica ou sitios máis alonxados. Sempre, digamos que pouco a pouco vai se creando por Europa e diante incluso unha zona importante do noso rally. Bueno, entón podemos lle dar longa vida. O ano que ven teremos outro, a quinta edición, non? Non o sei. Non o sabe, é moi pronto aínda para falar. Non o sei, vamos, de momento pero é a vosa idea que se poida ir consolidando. A nosa idea, a nosa satisfacción sería poder quitar unha quinta edición para adiante, pero bueno, o de sempre, o tema de financiación é primordial nestes casos. Mentre nos involucren 100% as institucións e consigamos a competicionador fuerte, pois as cosas estarán menos pendientes. Bueno, pois agardemos que consigades apoio, ademais seguramente nesta edición esa saída que houve dende a Praza do Obradoiro tan vistosa, seguro que chama ao mellor un pouco máis a atención, que vos descobre máis xente. E nada, nos encantados de falar con vos e esperamos que vos vaya moi ben. E cando queiras vir a contarnos máis cousas, xa sabes, aquí estamos. Eu veño cando queiras, non é un problema. Pois moitas grazas por acompañarnos. Gracias. E nos voltamos mañá con máis novas do mundo do deporte. Graciñas por atendernos.